No curso 2013-2014, os alumnos de cuarto da ESO plantexámonos que especies de mamíferos habería no Courel. A Serra do Courel comprende o municipio de Folgoso do Courel e parte dos de Quiroga, Póvoa de Brollón, O Incio, Triacastela, Pedrafita do Cebreiro e Samos, cun total de unhas 25.000 hectáreas. Usamos cámaras de fototrampeo para detectar a presenza de animais. Escollemos 4 hábitats distintos: aciñeiral, devesa, piñeiral e souto. Deixamos as cámaras 5 días en inverno e outro tanto na primavera. Ao recollelas, atopámonos cas seguintes especies: Marta, raposo, lobo, gato bravo, teixugo, xabarín, corzo, xeneta, esquío, rato e cans. É importante destacar que non se tiña constancia da presenza do gato bravo no Courel. O traballo máis recente sobre mamíferos no Courel é do 2012 e non conta co rexistro desta especie. Analizamos os datos coa axuda do profesor de matemáticas. Nesta gráfica podedes darvos conta das especies máis abundantes no Courel: marta, xabarín e raposo. Calculamos o índice de biodiversidade de Shannon e vimos que existía unha correlación coa altitude. A maior altitude, menor diversidade de especies. Pode que isto ocorra polas duras condicións climatolóxicas a medida que ascendemos de altitude. O Courel, considerado Reserva Botánica de Galicia, parece agochar unha diversidade de fauna espectacular descoñecida por moitos. Animámosvos a